A conmemoración da Revolución dos Carabéis e homenaxe a Ceca Afonso Abril en decembro, promovida pola Asociación Xosé Afonso e cusa celebración en Santiago, quedou a medias por mor da pandemia, terá continuidade en Rianxo o próximo fin de semana coa actuación de dous recoñecidos músicos. A Asociación Xosé Afonso escolle Rianxo para dar continuidade ás actividades de homenaxe a Ceca Afonso, cantautor portugués recoñecido en todo o mundo e autor de Grándola, Vila Morena, a canción da Revolución dos Carabéis do 5 de abril do 74. A presentación do evento realizouse esta mañá na Casa Consistorial de Rianxo. Alí compareceron o alcalde Adolfo Muiños, o responsable de Cultura da Deputación, Xurxo Couto, e o voceiro de Aja Galiza, Odilo González. Un traballo que queremos seguir desenvolvendo coa asociación, dai que este abril en decembro sexa un programa que da man da Deputación Provincial, que financia boa parte deste programa, pois é unha sorte para nós contar con actividades alrededor de Xosé Afonso. Deixarei que sexan eles que desenvolva os pormenores da actividade, eu só decir que Rianxo está aberto a esta colaboración, tanto coa Deputación como a Asociación Xosé Afonso, que para nós, como dicía antes, xa iniciada esa relación coa Asociación e con esa biblioteca permanente en Lisboa, pois que é algo que queremos seguir mantendo, desenvolvendo e apoiar pois, no noso concello. Ademais do Concello colaboran coa realización do evento a Deputación Provincial da Coruña. O responsable da área de Cultura da Institución Provincial, Xurxo Couto, destacou a importancia de conmemorar a figura dun artista tan vinculado a Galicia, unha das grandes figuras portuguesas e mundiais. A música ten sido, sen dúbida, un dos elementos de unión dos nosos territorios, tanto de Galicia como de Portugal. E a figura de Ceca Afonso convídanos unha vez máis a establecer esa conexión que infelizmente sempre é pequena en relación aos moitos beneficios que nos pode dar. Queremos parabenizar a Asociación Xosé Afonso por continuar con esta actividade que é xa unha homenaxe anual consolidada a Ceca Afonso, a Xosé Afonso. E desexamos que o seu traballo continúe estreitando os lazos de unión coa cultura portuguesa ou da Galiza do Sur, non? Os músicos Jasper e Tiago Fernández interpretarán, ademais de temas propios, varias cancións vinculadas a Xosé Afonso. Será na Eira do Pazo de Rianxiño o próximo domingo día 13 de decembro ás 12. Actuación que, en caso de chuvia, se trasladará ao auditorio. O aforo é de 50 persoas. As reservas poden realizarse no correo info@asa.gal. Jasper, Pablo Carracedo, non máis coñecido como Jasper, que é o cantante líder de Nau, bueno, entre outras cousas, Premio Martín Codax da Música en 2014, e que tocará temas de Nau, temas propios, por suposto, temas do Ceca. Despois, outro pilar é Tiago Fernández, que é un cantor portugués, cantor que cantou acompañado de múltiples figuras nacionais como internacionais, que tema tamén é experto en, digamos, a súa especialidade o concerto didáctico, cousa que nos tentaremos facer o domingo, pois queremos falar da Revolución dos Cravos e chegar á xente, pero tamén toca temas propios, temas do Ceca, ou temas de outros autores, como Xosé Mario Branco, Xerxo Gordiño, De Olinda, e moitos máis, non? Recomendo que o veis quen poda chegarse que veña, porque son dous autores pois, que compre velos, e ademais que non poda chegarse por calquera motivo, ou ben porque están cubertas as prazas, ou porque non pode, por calquera motivo, porque vive lonxe, por calquera cuestión, vamos a emitir un streaming dende as redes dende YouTube, a canle de YouTube da nosa asociación, vale, da Axa Galiza. Este concerto complementase cunha exposición chamada Xosé Afonso, Xeografías dunha vida, que fala, introduz a figura de Xosé Afonso nos distintos eidos da súa vida. Ademais, nas vindeiras semanas, o cuartel vello de Rianxo dará cabida á exposición Xosé Afonso, Xeografía dunha vida, unha mostra que por primeira vez sairá do país luso.